A delegada da Xunta na Coruña, Belén do Campo, xunto co alcalde Santiago Freire e varios membros do seu equipo de goberno, visitaban a esplanada portuaria da localidade, onde se acometerá a súa humanización. Estamos a falar de unha humanización deste entorno de aparcamento, onde se vai facer unha actuación importante de 600.000 euros, dúas partidas que van a ser plurianuales para o ano 2025-2026. Falamos deste próximo ano, nos orzamentos van a aparecer asignadas os 100.000 euros. É unha actuación que vai a consistir en catro partes. A primeira é facer un aparcamento, e todo o que é en torno esos casi 4.000 metros cuadrados, donde se vai a remodelar todo o pavimento dese aparcadoiro. En segundo lugar, se van a facer unhas sendas que van a comunicar o que é a parte do aparcadoiro co paseo marítimo, e donde se van a facer por unha banda vai a facerse un soterramento do que son as liñas eléctricas na parte do aparcamento, e despois en todo o que é ese entorno do paseo marítimo, a maiores de cambiar o que vai a ser toda a parte do chan, desas losetas que teñen na actualidade, facer tamén unha adecuación nova do que é o entorno e o paso das bicicletas, e despois tamén unha humanización no senso de que tamén vamos a ter unha zona verde. O alcalde Santiago Freire agradeceu o investimento que virá a dar resposta a unha actuación moi demandada. Trátase de unha actuación demandada xa en varias ocasións, onde se ven facendo unha xestión ao longo dos últimos tempos, orientada a, como ben explicou a delegada, habilitar unha superficie de estacionamento e unha superficie para usos múltiples, tendo en conta que esta esplanada de la Barta utilízase para moitas actividades ao longo de todo o ano. Algúnas desas actividades son vinculadas ao que as actividades mariñeiras, degustacións, exaltacións, festas mariñeiras e demais, pero tamén actuacións como o propio Rally de Noia, ou a propia concentración de motos, ou as propias festas patronais que requiren da implantación das distintas atraccións nese espazo. Non será a única actuación prevista no municipio en materia portuaria. O outro compromiso anunciado nos orzamentos da Xunta para o ano que ven será a dragaxe do Porto de Testal. Durante a visita a Noia, a delegada da Xunta fixo referencia tamén a outros investimentos na comarca dentro do orzamento de Portos de Galicia, que ascenden a máis de 7,8 millóns de euros, entre os que se atopan a nova nave de redes e o departamento para usuarios de Porto do Son, a mellora da zona de abrigo e atraques en Portosín, a reconstrución do peirao interior e a mellora da rampla de Esteiro, ou a mellora da operatividade no Porto de Aguiño.